Están a escoitar o Galiza Algo Máis, o programa en galego de Sans 3 Radio. Pois ben, no que foi a segunda edición do Premio Letras Galegas Vivas a Biblioteca Sabela Labraña, da Asamblea Cultural Galega de Barcelona, homenaxeou a figura da cineasta, poeta, xornalista, feminista e activista Margarita Ledo Andión. E onte fomos, onte 25 de abril, precisamente Revolución dos Cravos, fomos a esa proxección do documental Nación, un pequeno coloquio posterior que houbo nos Cinemas Maldá de Barcelona. Vamos a escoitar a entrevista que lle fixemos a Margarita Ledo e despois, de alguna maneira, respecto do que di, retomaremos algunha reflexión. Escoitamos esa entrevista que lle fixemos onte a Margarita nos Cinemas Maldá de Barcelona. Ben, encontrámonos nos Cinemas Maldá, na cidade de Barcelona, onde hoxe venres 25 de abril, feliz coincidencia que sexa o mesmo día da Revolución dos Cravos, pois, como decimos, onde hoxe se proxecta o filme documental Nación, da directora Margarita Ledo Andión. E para falarmos deste filme, pois temos connosco a propia Margarita. Margarita, boas tardes. Boa tarde. Bueno, moitas gracias por atender os nosos micros. Encantada, e ademais no 25 de abril sempre estamos felices. Ben, e dinos, Margarita, de que e de quen nos fala este documental? Nos fala de as traballadoras da fábrica Pontesa, tanto é unha loita de mulleres incorporadas dende o agro ao traballo industrial, moi novas, aos 14 anos, 15, nos anos 60, e que ao longo dos anos foron creando toda unha serie de trama, de sororidade, de feito. Comezaron por pequenas reivindicacións, por exemplo, ter unha hora para darle mamar, algo tan simple, ter un economato, e pasaron a ser lideresas sindicais, e pasaron a defender o posto de traballo. Ainda está en iso, a empresa fecha dun modo fraudulento no ano 2001, e a mí me interesaba moito a experiencia destas mulleres, pero non só como mulleres traballadoras que acceden a súa propia independencia no momento que teñen un salario tamén, porque sabemos que o traballo do campo non estaba remunerado, traballaban na casa, no campo e na fábrica. E iso lles permitiu ir relacionarse de outra maneira e acceder a outros números. Non só me interesaba elas como exemplo de loita, de transformación, e como tamén reconstruir o contexto no que tomaron estas decisións, que era un contexto moi represor desde a Guerra Civil, do silencio que houve sobre, por exemplo, o sexismo na propia do propio terror sobre as mulleres, desde cortarles o pelo, a poñerles, sacalas nuas e outro tipo de agresións, obviamente. O papel, por exemplo, nese caso, da Igrexa Católica, naqueles anos do nacionalcatolicismo, sobre as mulleres. E, por tanto, a película trata disso, pero, bueno, ten un final, dicir, son cousas, que é unha realidade que nos interesa tamén en presente, porque a película realmente aparece a partir dunha frase que eu escoito, por casualidade, nun pequeno vídeo, que é unha traballadora liando un cigarrillo que está explicando esa experiencia e dice: non traballedes nunca gratis, por favor, a la mierda. E digo, esta é a persona que me interesa. E empezou por aí a película. Pasando, digamos, aos recursos estéticos ou cinematográficos que empregaches, digamos, adrede a mantenta para desenvolver o documental, cales foron e por qué? Bueno, é prácticamente os mesmos materiais e recursos e lenguaxe cinematográfica que estou utilizando nos filmes desde o primeiro, de Santa Liberdade, pero nestes casos xa dun modo máis arriscado ou máis seguro, para entenderlo. Un deles é traballar con varios tipos de arquivo, que non é só a miña visión, ou a delas tamén son outras visións externas sobre os feitos que hai desde arquivos persoais a arquivos dos medios de comunicación ou arquivos publicitarios. E despois, unir sempre os corpos e a experiencia dos corpos destas traballadoras con corpos actorais, que trasladan a outras mulleres, actrices, a súa propia experiencia. E aí se crea unha simbiose que me funciona moi ben, porque tamén nos dá a idea de
de que estamos nunha película, que estamos en algo construído a partir do real e respetando ese real, porque hai esa transferencia e as propias traballadoras son tamén personaxes, o sea, actúan e as actrices collen toda a experiencia deses outros corpos, este tipo de... E despois sempre hai uns aspectos simbólicos que a min me interesan moito, que neste caso xogo co papel de unha esfinxe, da esfinxe, digamos, da tragedia de Sófocles, que é a que alerta do que vai pasar, é a que alerta e abre como un verso de Babeiga que di apagando a escuridade dos meus dedos, que é un pouco para apagar a escuridade que envolveu a historia das mulleres, e sobre todo das mulleres traballadoras. Lin algunha crítica que este documental é un manifesto político, non? Que hai de vontade estética e que hai de vontade política no filme? Bueno, en todos os meus filmes hai unha vontade política expresa e latente. Latente no sentido de aquelo que é política e que nunca pensamos que é política para que emerxen, e explícita cando se trata, por exemplo, de confrontarse co terror, coa presión, coa negación, con bueno, pero en cambio o tratamento estético non é diferente nun caso e noutro, non? É dicir, que a mí me preocupa moito a forma, como formalizas realmente, tú podes partir dunha idea e non sabes, o gran traballo é chegar a darlle a forma que queres, que pensas que expresa o que pretendes dicir. E coido que, bueno, que xe o que para min a formulación estética, non? De unha película. Outro elemento que tamén parece importante no argumentario do filme ten que ver coa aprendizaxe social e política das protagonistas. Unha das protagonistas di aquelo de sobrepasar a cerca fainos nación, non? Xunto con esta tamén estaría a aprendizaxe da sororidade que xa comentaches. Que nos podes decir disto? Bueno, esa frase sobrepasar a cerca fainos nación é unha frase que casi pecha o filme, convirtese na frase manifesto do filme, pero é que nesa secuencia pasou algo moi singular, que o corpo da actriz, que é Mónica Camaño, que empeza a relatar precisamente, fai unha especie de ladaíña de memorial das mulleres torturadas, asesinadas, violadas na Guerra Civil, traendo de novo os seus nomes, en representación de todas as mulleres. Hai un momento en que pasa a súa propia historia, o sea, que se convirte la propia en documento, e entón aí é cando sale a frase sobrepasar a cerca, sobrepasar as barreiras, sobrepasar todo o que nos nega, sobrepasar a dificultade de fainos nación. Bueno, é un pouco este sentido no que podo recaldicar. E aí aparece efectivamente a conciencia colectiva, non? A necesidade de actuar en solidaridade. Exacto. É un pouco como a densificación do que é toda a película. É como para chegar a esa frase, cousa que non sabes hasta que estás facendo a película. Pero justo o que acabas de decir, esa interpretación realmente de que todo eso concentra algo colectivo, ¿no? Que é como eu entendo tamén o seguir adiante, ¿no? O seguimos de modo colectivo o é inviable. Ben, xa para rematar, mira, esta proxección enmárcase nunha actividade cultural promovida pola ACGB, Asamblea Cultural Galega de Barcelona, que as organizadoras chaman Letras Galegas Vivas 2025, coa finalidade de difundir autores galegos da literatura e do audiovisual que aínda estean en activo. Que che parece esta iniciativa? Pareceme extraordinaria e pareceme que son asociacións culturais de calqueira tipo, pero ademais a de Barcelona é moi activa e eu teño gran afecto. Pareceme que son as que teñen que facer, porque hai un tipo de institucións que teñen, digamos, incluso regulamentos por historia máis pechados. Academia Galega, son académica. Claro, a Academia Galega dá hace que legar a persoa de tan falecida para o reconhecemento, pero ten a súa lógica interna. Nos propios estatutos da Academia tú tens que manterte en galego sempre. Imagínate que das un premio hoxe e mañá, como ten pasado, ese escritor ou escritora se pasa ao castelán. Que está pasando e pasou. Entón, aí hai un compromiso de que en Galicia tens que poder usar sempre o galego, as túas, obviamente, as actividades que dependen de ti, non? E entón hai ese tipo de todos os estatutos deste tipo de academias, hai unhas pautas máis rígidas, pero que en paralelo hai moitas asociacións e a Asociación Cultural Galega de Barcelona, unha delas, que efectivamente están premiando, están recoñecendo
autores e autoras vivas, que é o que ten tamén sentido, non? Forma parte da visibilización, de partillar o que fan e de animar a que se faga cultura. E, por tanto, efectivamente, digamos que esta iniciativa de Letras Galegas Vivas é unha iniciativa interesante mesmo e que se faga dende a diáspora, non? Home, é que, bueno, que dende a diáspora fíxose sempre tanto, desde o acollemento no exilio nós estamos neste ano no ano castelán, imagínate, non? Esa diáspora, non? O acolleu cando o populismo, obviamente tamén hizo a gran obra sempre Galicia dende a diáspora, pero que se fan da diáspora e tamén unha visión interesantísima para a cultura que se produce no territorio. E, por tanto, para mí me parece que estou encantada con este tipo de iniciativas. E xa para rematar, as últimas palabras son túas. Bueno, que sigades facendo todo o que facedes, porque é unha regalía, e que siga a Radio Lingua Galega en Barcelona, que tamén é outra regalía, que xa leva xa en tradición, non pode contar, que nos vexamos máis veces. Pois moitas gracias, que ti sigas efectivamente traéndonos traballos como os de Nación. Moitas gracias e boas tardes. Gracias.